subir a capa. Remataron estas actuacións de fin de curso, todas relacionadas co mar, que foi o tema deste ano, neste curso 2016-2017, o tema que elegiron aquí en CEI Curtis para desarrollar durante todo o ano. Ahora degustaremos aquí uns pinchos por parte de obsequio do CEI de Curtis para todos os nenos do colegio e familia, se queira acercar aquí.